Tras 5 anos de loita na rúa, os emigrantes retornados afirman sentirse cansos pero non rendidos. Por esta razón, volverán a mobilizarse nunha gran manifestación convocada este venres a mediodía en Ourense. A plataforma do Barbanza fletará un autobús pro que xa quedan poucas prazas, polo que animan aos interesados en asistir a apuntarse antes do mércores ás 8 da tarde, cando remata o prazo. A pesar das boas impresións coas que voltaron de Madrid tras as xuntanzas coa Comisión de Facenda no Congreso e con representantes de Podemos e do PSOE, ven con amargura como a situación segue exactamente igual. Siguen aparecendo as notificacións, siguen aparecendo multas, sigue o problema como estaba. Antes, dende os partidos que agora forman goberno, decían que a culpa era de Montoro e de Mariano, e agora non sabemos se é de Montero e Marianito, pero as cousas siguen como está e nós retomamos as movilizacións precisamente para que se teña en conta precisamente a situación dos emigrantes retornados. Ademais de aclarar os criterios e parámetros que regulan as obrigas fiscais para pensións cobradas no estranxeiro, seguen a reclamar que se equipare o límite de ingresos anuais que exime do IRPF o resto de traballadores, así como que se elimine o concepto de dobre pagador. Tamén demandan que se elimine a retroactividade e se devolvan de oficio as multas e xuros cobradas indebidamente. Que se devolva tamén de oficio as multas e os xuros ou intereses que se cobraron indebidamente, que se cobraron exactamente, nós levamos a conta 20 millóns de euros entre multas e xuros, 20 millóns de euros, e só se devolveron 13 porque hai xente que non quer saber nada, non quer ir á xusticia, non quer, está farta, e sabemos que quedan aí 7 millóns que os cobraron injustamente e que, por non meterse en líos, non piden a devolución. Por último, inciden na necesidade da gratuidade da Seguridade Social, posto que son moitos os pensionistas que teñen que aboar preto de 90 euros ao mes en concepto de asistencia médica por non ter convenio con España, os países nos que tributaron.